Benvindos ao meu canal Mundo da Tavares. Hoxe vou compartillar con voces unha experiencia única que tive e unha das salas máis divertidas do IMVU. Unha festa na praia ao anoitecer. Asín que entrei, a primeira coisa que vi foi o pôr do sol. Se refletindo nas ondas, deixando o ceo tons de laranja e roso. A arella parecía brillar como as luces de tochas espaladas pela praia, e no centro había unha grande fogueira, cercada por avatares danzando e rindo. A música tocaba alto, mas cada grupo tiña seu jeito de aproveitar. Algúns danzaban cima de un palco improvisado, outros simplesmente sentaban perto da fogueira conversando e contando historias. Eu decidime aproximar da roda de danza e segundos, já estaba danzando con persoas de varias partes do mundo. Un detalje que me chamou a atención foi o clima colaborativo. Cada xogador traxe algo para a festa. Un deles ativou efeitos de fogos de artificio que explodían coloridos no ceo. O outro distribuíu pranchas de surf virtuais. E a galera comezou a desafiar as ondas enquanto os outros vibraban na arella. O momento máis engrasado foi cando alguén resolveu organizar unha competición de danza improvisada. Cada participante tiña que mostrar o paso máis maluco posível. O chat nao paraba de rir, teve Avatar danzando robo, outro girando sen parar, e até alguén que fingiu ser unha estrela do rock correndo pela praia. Cando a lúa apareceu no ceo, a festa ganjou un mar aínda máis mágico. As ondas brillaban con reflexos prateados e a música ficou máis calma, criando aquele clima perfeito para conversar e facer novas amizades. Coñeci persoas incríbeis naquela noite, e cada unha tiña unha historia diferente de como chegou até ali. No final, percebi que na hoguera SO con acento agudo unha festa virtual. Era unha celebración da creatividade e da amizade dentro do IMVU. Cada detalje do pôr do sol, até as risadas compartilladas transformou aquela noite algo inesquecível. Entao, se você aínda non participou de unha festa na praia ao anoitecer no IMVU, non perca tempo. Pode ser a súa chance de viver momentos mágicos. E, quen sabe, criar memorias que vaote acompañar por moito tempo.